Derrota no campo do Arenteiro dun Lugo que decidiu quedarse enchantada a tomar un viño e non presentarse ao partido. Outra xornada na que nos quedamos sin puntuar e xa só quedan 4 para non caer a un pozo tan negro que nin siquiera se ve ao fondo. Cando o teu once inicial está cheo de inventos é que algo non vai ben. Cando saes con un equipo de parches é que algo está tan roto que xa non sabes como disimulalo. A falta de 5 xornadas e xogando todo descenso xa de forma evidente, decides que Pedro Pereira é a túa millor baza para o lateral dereito ante a baixa de Lizancos. Decides que un xogador que, según Transfermarkt, xugou en toda a súa carreira 170 minutos como lateral é a túa mellor baza, cando ten claramente un perfil de defensa central. Tamén, despois de moitas xornadas nas que te empeñas en xugar cun 4-4-2 clásico con dous dianteiros ou unha especie de segundo dianteiro que se move entre líneas, decides probar a xugar con 3 centrocampistas. Esas dúbidas que demostraba Seligrat sacando un 11 totalmente improvisado acaban por convertirse en problemas. Pedro Pereira está mal nos 2 goles e Yayo e Ceberio non chegan a aparecer en todo o partido. Como resultado de todo iso, os 3 cambiados ao comezo da segunda parte, pero xa era demasiado tarde. 2 goles do Arenteiro e partido pechado. Outra vez volvemos a saír do vestiario totalmente desconectados e sin ningún tipo de intensidade. Nin siquiera a entrada dun Jerry, que é o único que consegue xerar algo de perigo con ese xogo eléctrico e anárquico, serviu para meterlle medo no corpo a un Arenteiro que sacou 3 puntos importantísimos. Agora non nos queda máis remedio que confiar nun entrenador e nunha plantilla que xa demostraron sobradamente non ser confiables. Pero que remedio nos queda? Barça ven a casa, un duelo directo polo descenso, visitamos en Tarragona a un Nastic que se vai estar xugando meterse en playoff, ven un Zamora que todavía ten aspiracións a poder meterse tamén nese playoff, e pechamos a tempada na casa dunha Morevieta que, no mellor dos casos, xa estará descendido, pero que buscará despedirse da súa afección con dignidade. Mentras tanto, Tino Saqués escapando do Carballiño no minuto 75, e os Baroni e compañía na grada decidindo que nova promesa do fútbol paraguayo nos van traer o ano que ven se conseguimos manter a categoría. Non pinta ben absolutamente nada neste Club Deportivo Lugo e costa non poñerse negativo, pero o escudo, aínda que manchado e despelexado, é o único que nos mantén en pé.